O domingo 30 de abril disputouse en Ourense a Milla Solidaria 2017. Un percorrido homologado, vistoso e situado en pleno centro da cidade, foi o mellor reclamo para citar aos atletas. A auga e o vento foron o peor rival para unha cita que nace co obxectivo de consolidarse no calendario atlético e social. Unha milla, 1.609 metros con 34 centímetros, que se disputaba na Rúa do Paseo e que ademais colabora de forma solidaria cunha boa causa, na súa estrea pola loita contra o cancro. A auga condicionou os corredores, sobre todo nos pasos por curva, que non se libraron de algunha caída. Os tempos foron notablemente inferiores aos que deberían rexistrar nesta distancia. Julián Romero, do Ourense Atletismo, impúxose na súa serie e asinou o mellor rexistro de todos os participantes cun tempo de 5:21. Breogán Gijirei do Sampaio e Alejandro Montero do Ourense Atletismo seguíronlle a 1 e 3 segundos respectivamente. Entre as mulleres, o mellor tempo foi para Saraya Astariz, con un tempo de 6:11, segunda foi Barca Toba, do Adas, e en terceira posición Ana Fiestras, do Atletismo Santiago. Foron os mellores tempos dunha milla solidaria na que tomaron a saída máis de 120 atletas nas 12 series que se disputaron. O organizador da proba, o presidente do Club Aurum, pensa xa na segunda edición. Como así expresou, os atletas gústalles correr, onde os pode ver a xente e a Rúa do Paseo quedou moi bonita con este percorrido, onde os corredores, os patrocinadores e as institucións quedaron moi satisfeitas. Ademais, a primeira edición da Milla Solidaria conseguiu recadar 650 euros para a loita contra o cancro.